nos oponemos a todo este tipo de acordos, mas o que vem, nós queremos... Desde o meu punto de vista, é unha auténtica tomadura de pelo,
porque o que fai é limitar a túa función como, como diputado ou como diputada. Porque eu sigo ali e vexo o que hai ali, o normal, e a miña obligación como diputada sería que a sociedade conocera o que eu podo ver ali. Pero no, nós temos que firmar unha cousa de confidencialidade antes de entrar ali. E se tú vulneras esa confidencialidade, ten consecuencias, non? Non sei as consecuencias todas que ten, que non as lín, pero ten. Bueno, total, que entras ali, eu creo que agora tomando de pelo, porque eu, é posible que haxa diputados e diputadas que nunca estuveran na dinámica do TTIP, que lle sea novo e aprendan algo. As persoas que xa estábamos peleando contra o TTIP antes de Pali, e que estamos preocupadas por ese tema, polo menos nos temas que non son de próximos, por exemplo, a mí na agricultura, que foi os documentos que fun ver, porque non daba tempo tampouco a máis, nin sequera a todos os da agricultura, non me dixeron nada novo. Prácticamente, porque a máis as cousas que me interesaban, non están. Están. Con cual a mí parece-me que ali poñen os documentos que xa están máis ou menos filtrados, e que cando nós vamos ver o documento, igual xa era o que están negociando, xa ten bastante pouco que ver co documento que nós estamos vendo ali. Então, posiblemente, eu, por exemplo, en pesca, interesaba no tema da pesca tamén, e vin que había, bueno, unha das cousas que estaba vendo da agricultura, vin que poñía que se estaba negociando tamén pesca e tal. Então, preguntei ao funcionario, e foi mirar a relación do documento, se de pesca non había nada. E na agricultura, a mí interesaba xa os contingentes, saber que están negociando, se están negociando a apertura total, se están como no de Canadá negociando contingentes determinados para produtos ou tal, non estaba. Interesábame as denominacións de orixe na relación, tampouco estaba. É dicir, facía referencia a nexos que ali non estaban tampouco. É dicir, o que eu non sei, que sei que se está negociando, pero que non sabemos que é o que se está negociando e é o que realmente te interesa saber, eso non está. O que a mí parece-me que é moito pantomima, non? É dicir, bueno, como aquí hai moita crítica que é secreto, vamos nos deixar ver os documentos. Vades ver, pero nos dá a gana, é o que estamos negociando, o que estamos vendo, pois, bueno, en fin. Bueno, entón, que é o que se sabe deste acordo? Bueno, primeiro, o tema de agricultura. Bueno, é preocupante, e é preocupante un pouco na línea que decía antes, aquí estás preparando todo para concentrar cada vez máis a producción, para ofrecer materia prima barata ás industrias e para favorecer a ese grupo pequeno, tanto de empresas ou explotacións industriais como empresas do negocio ao exportador. Por outro lado, o que decía antes, o precio, canto máis viaxe un producto, menos precio vamos percibir sempre. E iso é unha realidade común. Terceira cuestión, no tema tamén da alimentación que nos interesa socialmente a todo o mundo, é un pouco a cuestión de como se está producindo e que ten que ver co principio de precaución. Non? Na Unión Europea, pois, houve moita loita social, por exemplo, contra as hormonas na producción de alimentos. Non? Então, aquí está prohibido as hormonas para producir carne, están para os animais, ¿no? Están prohibidas as hormonas. En Estados Unidos, non? Están autorizadas. Aquí non se pode emplear hormonas na producción de leite. En Estados Unidos hai unha hormona que, ademais, é unha hormona transxénica obtida por manipulación xenética para a producción de leite. E, claro, todo eso pasa ao producto. Entón, na medida en que queren armonizar a as normas de producción, pois claro, nos vamos a encontrar aquí de ter un principio de precaución e de ter unhas normas mínimas para a producción dos alimentos, a encontrar unha situación que nos Estados Unidos, que ali todo se pode vender hasta que se demostre que é nocivo. Aquí hai un principio de precaución que ainda que é bastante laxo, que non evita que haxa moitos escándalos, e non evita que, bueno, pois que haxa unha producción convencional, pois, residuos, hai uns límites, hai uns mínimos, non? Ali, pois, é bastante diferente. Entón, queren harmonizar todo eso. Entón, claro, iso xa é un problema grave. Despois, por outra parte, canto máis a
son monas. Canto máis cousas se autoricen para producir, máis dependencia hai tamén do sector productor, do neoxéptico, o cual pues, é unha bola que ao final canto máis vas, máis traballas para eses negocios e menos para o teu propio sueldo, ¿no? Logo, que máis problemas hai con TTIP? Bueno, a normativa laboral, outra cousa que está tamén no que lle chaman a armonización, que é pois, facer a mesma normativa laboral aquí que en Estados Unidos, e claro, sería tirar a baixa, porque en Estados Unidos é moito menos, ten moito menos protección o mundo asalariado do que hai aquí. Eu, por exemplo, sempre conto que fun a unha viaxe no ano 2006 invitada por unha asociación que era unha asociación de defensa de, bueno, da pequena da explotación agraria familiar da auga e do aire, da calidad da auga e da calidad do aire. E un pouco era para que fóramos ver e axudarlle a denunciar o impacto que estaba tendo estas granxas industriales, que neste caso eran de producción de leite, no norte, en varios estados do norte de Estados Unidos. E claro, ali o que nos encontramos foi con granxas, era de leite, granxas de vacas de leite, que estaban, pues eso, no espacio físico que cabían, as vacas, na entrada das granxas, había un césped moi bonito, pero era a entrada das granxas, era como ese rinciño que temos no medio dunha cidade, non? Logo te pasabas para dentro e as vacas estaban no espacio físico que collían, pues, depende do tamaño, pero as media eran 8.000 vacas, había 6.000, había 20.000, había 50.000, e eso nese espacio físico. A nivel medioambiental, pois, o xurro iba con agua no suelo, o xurro iba para ali, a agua estaba totalmente contaminada, o aire era irrespirable, era moita xente enferma de, claro, de estar respirando nesa concentración de vacas, e logo os dueños das granxas non eran, eles non estaban ali, non vivían ali sequera, non eran labregos, non eran productores, non eran, non traballaban ali, e eran asalariados mexicanos, basicamente sin papeles e sin contrato, e que non enfermaran hoxe que mañá se tiñan outros. Entón, bueno, pues, eso é parte da normativa que non hai. É dicir, a xente podía estar traballando sin contrato, o cual, pois pues, imaginado, non? Entra, tendo protección como será, non? E bueno, ese é un pouco o panorama que hai, non? Entón, eso é o que nos estamos xogando co tratado este de comercio, e ademais deso, ten unha están intentando, e aí hai un debate, deron unha volta e se fixaron outra proposta, pero ao final ven sendo o mismo, non? Para que, o que lle chaman o mecanismo de resolución de conflitos, isto é, imaginamos que unha empresa multinacional, como é, por exemplo, a canadiense esta que quere facer a mina de Corcoesto, pois ven aquí, quere invertir, intenta invertir, intenta montar aí unha, neste caso, sacar ouro, ou que sei, non, actividade que quere. Bueno, pois se o goberno galego quere invertir eso, pois porque quere proteger o medio ambiente, ou porque hai oposición, ou por o que sea, pois, claro, teria a empresa podería denunciar ao goberno, galego, ao goberno que fora, por impedirlle facer esa actividad e nos tribunales privados, onde terían pois, arte a parte, e eses tribunales poderían condenar ao goberno galego a pagarlle a esa multinacional de turno o que supostamente deixara de ganar por non facer esa inversión. Entón, esa é outra cousa que está en debate e que, bueno, que en acordos que hai xa por aí adiante está pasando, eh? Ecuador foi condenado a pagar unha cantidad de dinheiro moi grande a Chevron, por tamén, por levantarlle parte do
da súa actividade, non? Iso que está pasando, e iso é o que se quere, de alguma maneira, institucionalizar con este tratado. E logo, outra cosa, e xa remato, que xa non se parte de algo falando, outra cosa que está tamén aí, aparte do, todo o que ten que ver cos servicios, nestes acordos, unha das cousas que teñen moitísimo interés é en entrar empresas privadas nos servicios públicos de educación, na sanidade, bueno, e no de Canadá, por exemplo, unha cousa que ten moitísimo interés a Unión Europea e que estaba moi preocupada os movimentos sociales en Canadá é o de entrar empresas europeas nos servicios que prestan os concellos en Canadá, por exemplo. E esa era unha cousa que xa fai como 8 anos, ou así, ou 10, cando empezaron a negociar, eu tuvera unha reunión en Bruxelas con xente que viña de Canadá e viña moi, moi preocupada por esa cuestión, por os servicios públicos, por a privatización dos servicios dos concellos. Entón, bueno, pues, todo isto, que é a vida mesma, porque poderíamos seguir falando de temas. A vida mesma non está en xogo. Para que? Pois para dar beneficios a 4 corporacións transnacionais e bueno, ese é un pouquinho o que está en xogo. Eu creo que son cousas moi importantes que temos que debatir e que temos que intentar facer frente para poñerlles corto. E agora, xa, a min, eu creo que xa non é preocupante cando acaban de negociar o tratado ou non, porque agora mesmo eu estou me dando conta de que moitas das modificacións de cousas que están pasando pola Comisión de Agricultura van no sentido de equipararse cos Estados Unidos. E hai o do leite é clarísimo, de liberalizar o leite é clarísimo. E pero expós está, que dúas cousas que pasaron últimamente. Unha, aprobaron tres novas prácticas ecolóxicas. O argumento era que se podían utilizar de maneira fraudulenta.